que romper, romper, romper. Hai que romper os púlpitos, as torres de homenaxe, os parapetos, as almeas, romper as saeteiras. Hai que romper os fosos, hai que romper o escuro e abrir as portas. Hai que romper de norte a sul Galiza, queimar as rozas dunha idade antiga e ver nacer o sol. Lástima fora. Terra querida, que sempre chegas tarde ou chegas antes e despois da historia e andamos foscos no correr do tempo. Hai que romper, romper agora. Hai que romper, romper agora. Recibide con estes versos de Avilés de Taramancos a máis calurosa benvida á 16ª Asamblea Nacional do BNG. Quero hoxe, neste acto de apertura, darvos as grazas. Grazas a todas e cada unha das persoas que formades parte da familia nacionalista. Grazas por tanto afecto, por tanto traballo, por tanto entusiasmo. Grazas porque sen vos nada desto sería posible. Sodes do mellor que hai nesta terra. Grazas por estar, por loitar, por traballar por este país. Sei ben que vivimos tempos complicados e confusos. Había nubes negras no horizonte, mais a forza do noso amor disipou a tormenta e aquí estamos, en pé, un sorriso, abrindo futuro para Galiza. E permitídeme que aproveite este acto para darlle a benvida ás persoas que por primeira vez participan nunha Asamblea Nacional do Bloque. Recibamos un cálido aplauso aos galegos e galegas que se suman ao proxecto do BNG, a xente da Coga, os novos militantes desta organización. Estamos nun momento de sumar, de agrandar a base social do nacionalismo. Temos que ter as portas abertas a todas as persoas que senten a Galiza, que pensan que merecemos un futuro mellor. Un futuro que deixe atrás a corrupción sistémica deste réxime, o roubo de dereitos e liberdades e o empobrecemento dos traballadores e das traballadoras. Os galegos e as galegas somos mellores que os gobernos de Rajoy e de Feijóo e merecémonos algo máis. Sabemos que construir un futuro mellor non só é posible, senón que é urxente e necesario. Facelo depende directamente de todos e de todas nós. Temos que ter confianza en Galiza e no pobo galego. Non hai que ter medo a voar. Non temos que ter medo a tomar as nosas propias decisións, porque ese é o camiño para avanzar, para progresar e para modernizar o noso país. Disto vai a Asamblea Nacional que culminamos nesta fin de semana, de poñer a punto o bloque, de sementar esperanza e confianza neste proxecto, de abrir un tempo novo pro bloque e para Galiza. Un tempo novo que non sae da nada. Temos pasado e estamos orgullosas de telo. O BNG nace da semente do Partido Galeguista, de homes e mulleres que loitaron aquela altura, como foi Carballo Calero, que estamos hoxe justamente no 27 aniversario da súa morte. E tamén queremos renderlle homenaxe e que nos recorda que o galego é unha lingua universal e que temos por diante un mundo aberto con lusofonía. Pero BNG tamén é fillo das loitas nas encrobas da MPG, de Moncho Valcárcel, da marcha contra a central nuclear de Xove.
Somos fillas do non á OTAN, da defensa do pacifismo e do antiimperialismo. Somos herdeiras da mellor tradición galega, da que saiu ás rúas e berrou contra a incompetencia e dixemos nunca máis, e dixemos non ás guerras, e dixemos queremos galego. Mais tamén fomos construindo bo facer cando gobernamos e demostramos que temos un proxecto de país que funciona. Só vos digo, visitade Pontevedra, Rianxo, Tomiño, Bueu, Mura, Ribadeo, Santiso, Toques, Allariz, Baños de Molga, Carballo, Carnota, Zas, Fene, Moeche, San Sadurniño, a Pobra do Brollón, a Mezquita, Viana do Bolo, Mazaricos, As Neves, Moraña, Castrelo de Miño, Barro, Pollo, a Rúa. Aí está a Galiza que queremos, a Galiza que podemos ver. Pero hoxe quero convidarvos a que fuxamos de toda autocomplacencia e de todo conformismo. Galiza necesita un BNG unido, sólido e con proxecto renovado. Neste último ano fixemos unha reflexión en profundidade a través do proceso adiante. Un proceso de debate aberto, sen corsés, onde militantes e simpatizantes puidemos debater sobre todo aquilo que quixemos, o que nos gustaba, o que non nos gustaba, como queríamos mellorar e, sobre todo, con que ideas queríamos seguir camiñando. Dese debate nacen as teses que estamos debatendo nesta Asamblea Nacional. Incluímos importantes actualizacións no plano político, no organizativo e no plano analítico. Debatemos uns novos estatutos, unha reactualización dos principios fundacionais do BNG, ou revisamos os métodos e as ferramentas de traballo para sermos unha organización máis operativa e con maior incidencia social. Iso sí, o que non cambiamos é que somos nacionalistas. O que non cambiamos é que somos unha organización asamblearia. Por certo, que non lle pareza mal as delegacións convidadas, a máis democrática do Estado español. E o que non cambiamos é que no bloque quen decide a militancia, e así ten que seguir sendo. A militancia é quen máis ordena no BNG. Pídovos que debatades con liberdade, con lealdade, que fagamos do diálogo e da unidade a nosa carta de presentación. Hoxe o Bloque é unha organización da que se fala polas nosas ideas e polas nosas propostas. E temos que soldar desde a fraternidade a unión de todos os galegos e galegas que pensamos que Galicia é unha nación e que queremos conquistar liberdade. Estamos nun momento no que Galiza precisa máis que nunca ao nacionalismo e non podemos permitirnos o luxo de fallar. Eu estou convencida que o BNG nunca lle vai fallar este país. O PP leva anos sementando discordia e nós temos que sementar unidade dos galegos e das galegas. O PP leva anos destruindo dereitos e conquistas sociais e nós temos que ser o motor que recupere os dereitos roubados. O PP leva anos atacando a nosa lingua e a nosa cultura. Nós temos que ser un vendaval de liberdade que contra a súa invernía. Temos que poñer en marcha unha cicloxénese afectiva que poña a Galiza no debate e que recupere o sentido de país e o orgullo de ser desta terra. Hai moi poucos días estiven de visita nun instituto en Vilalba.
Pregunteilles a aqueles mozos e mozas daquele auditorio como vían o futuro. A resposta inmediata: mal. Todos e todas vían mal o futuro. E mesmo cando lles preguntabas onde se vían, a maior parte daqueles mozos e mozas que os están estudando nese instituto pensaban que o seu futuro estaba fora da nosa terra. E caeuseme a alma aos pés e acordeime dos eslogans que escoitamos do señor Feijóo, que nos di que Galiza vai na boa dirección. Pois nós soñamos unha Galiza que realmente vaya na boa dirección e non o desastre que nos está deixando o Partido Popular. Queremos unha Galiza onde a mocidade mire con confianza o futuro e temos a obriga de deixarlle ás xeracións que veñen detrás de nós unha Galiza mellor que as que nos llegaron as nosas aboas e os nosos pais. É necesario unir aos galegos e as galegas e reactivar a confianza no que podemos facer colectivamente. O Bloque representa unha alternativa para a modernización, desenvolvemento e benestar de Galiza, unha proposta ampla e beneficiosa para as grandes maiorías sociais do noso país. O nacionalismo é unha ferramenta útil e aberta para construir unha Galiza mellor para todos e todas. E hai que construir esa Galiza sobre a base da autoestima colectiva, sementando a ilusión de vivir nun país que merece a pena, nun país con oportunidades e no que non haxa que marchar. Nada máis importante, nada máis revolucionario para o nacionalismo que sermos capaces de poñer un proxecto novo de país para as maiorías sociais do noso povo. Convídovos a que nestes 2 días sigamos en bloque construindo un tempo novo, con orgullo, con humildade, con crítica e autocrítica, coa cabeza e co corazón nesta terra, porque todos e todas nós sabemos moi ben que moita xente pequena, en lugares pequenos, facendo cousas pequenas, pode mudar o mundo. Movamos o mundo.